As 6 casetas que conforman a Feira do Libro de Rianxo abrían este mediodía as súas portas para achegar ata vila as últimas novidades editoriais cun 10% de desconto. O acto de apertura correu a cargo do pregoeiro Suso de Toro, quen destacou o inxente patrimonio literario de Rianxo. Porque Rianxo ten escritores que admirar: o trovador Paio Gómez Chariño, Castelao, Eduardo e Rafael Dieste, o Manuel Antonio. E ben sei que hai máis e que algúns deles están vivos e eu non os nomeo agora por non esquecer a ninguén. Se os rianxeiros presumen de escritores, a min non me ha de parecer mal. Rianxo ten esa riqueza singular. Todas sabemos das sardiñas de Rianxo, non hai como elas. Toda a xente sabemos cantar a rianxeira tamén. De cativo trouxeronme de excursión a Rianxo e aprenderonos a cantar a rianxeira. Comprendín que era un lugar onde vir peregrinar. Tamén participaron no acto a subdirectora xeral de Bibliotecas e do Libro da Xunta de Galicia e o responsable de Cultura na Deputación da Coruña, dúas administracións que colaboran con esta e co resto de feiras organizadas pola Asociación de Libreiros de Galicia. Quero agradecer tamén a presencia aquí de todos os que participan nestas feiras, que son os libreiros, as libreiras, os editores, e sobre todo dar especial agradecemento ás librerías que están aquí presentes, como son a Pedreira, Cortizas, a Gata Tola, a librería Ben de Rianxo, a librería Cándido e Nobel, a librería de Rosa. Que é un placer vir a Rianxo porque Rianxo leva no seu ADN a literatura e leva no seu ADN pois a cultura galega, non? Aquí non en van nas súas rúas naceron e teñen distintos museos, tanto Manuel Antonio como Rafael Dieste como Castelao, non? Tras o acto inaugural, amenizado pola música e voz de Ferre e Susávila Jazz Casual, comezaron as máis de 40 actividades que compoñen o programa. Dende presentacións e sinaturas de libros ata actuacións musicais e todo tipo de actividades complementarias que farán de Rianxo esta fin de semana a capital do libro.